Galiza é unha nación sen estado de seu, dependente e subordinada. O Estado español é unha construción política contraria aos nosos intereses, constituído por estruturas xurídicas, administrativas, coercitivas e políticas que non recoñecen nin sequera os dereitos das nacións que o integran, cando democrático é podermos exercer o dereito fundamental de autodeterminación. Galiza é unha nación, recoñecida oficialmente en 1933 no 9º Congreso de Nacionalidades Europeas, adscrito á Sociedade de Nacións. Galiza reúne todos os trazos que conforman unha unidade nacional como realidade objetiva e existente. A nación está conformada por unha sociedade con características que a individualizan e diferencian fronte ás demais. O propio castelao non sempre en Galiza amósanos a condición nacional de Galiza, por ter idioma propio, territorio diferente, unha vida económica peculiar coa súa estrutura social diferenciada, hábitos psicolóxicos colectivos e unha cultura de seu. Como pobo, temos dereito á libre determinación, a decidir o noso futuro como galegas e galegos, dereito colectivo recoñecido pola ONU. Galiza é unha nación con lingua propia de máis de 1000 anos de historia. A lingua é a creación máis importante dun pobo, é o espello onde nos recoñecemos como galegas e galegos, é a marca de identificación por excelencia que nos fai ser únicos e únicas no mundo. O noso idioma, como parte do tronco común do galego-portugués, fálase en 9 países dos 5 continentes. En galego, podemos comunicarnos con máis de 255 millóns de persoas. Galiza é unha nación cun territorio ben definido e singular, sometido a un continuo poboamento desde a prehistoria. Con grandes contrastes físicos e con diferentes ecosistemas, microclimas e hábitats, unha extensa e orixinal rede fluvial, o país dos 10.000 ríos. Galiza está mirando ao mar, con 1.720 km de costa, cunhas rías singulares e de grande riqueza pesqueira e marisqueira. Galiza posúe unha grande variedade de recursos de minerais e rochas, unha grande diversidade e riqueza de flora e fauna e un patrimonio natural inmenso. Galiza, con máis de 30.000 núcleos, singularízase por unha maneira propia de habitar o territorio. A paisaxe constitúe un dos seus trazos máis característicos. Nela, perdura a pegada e a relación armónica das súas xentes coa natureza e a terra. Galiza é unha nación cunha cultura de seu. Unha cultura singular, prolífica e diferenciada. Unha cultura tradicional e popular inmensa que se foi creando e manifestando no decorrer da nosa historia. Un pobo que foi sedimentando a súa identidade cultural, os costumes e hábitos sociais ao longo dos séculos. Somos un pobo con inmenso patrimonio de bens materiais e inmateriais, históricos, documentais, artísticos, musicais, arqueolóxicos, arquitectónicos, folclóricos, etnográficos, todo un legado que dá conta da diversidade, riqueza e dinamismo da nosa cultura, que foi modelando a nosa idiosincrasia, a nosa existencia e a defensa do país. A tradición musical en todas as súas variantes, xéneros e modalidades está presente na nosa historia e dá conta do noso poder creativo e de sentimentos fondamente arraigados. A notável literatura galega, desde a lírica galego-portuguesa medieval, pasando polo rexurdimento ata os nosos días, proxecta a nosa razón de ser e existir. O compromiso co país, a identificación co idioma e o seu afán por normalizalo dan corpo ao noso rico e amplo sistema literario. Galiza é unha nación con historia propia, aínda que ocultada ou terxiversada cando non negada. Xa a finais da Idade de Ferro iríase singularizando, facendo parte dunha serie de povos atlánticos de orixe indoeuropea. O modelo de asentamento dos antigos galaicos era o castro, ao redor do que se conformou a que coñecemos como cultura castrexa. Por volta dos anos 20 da anterior era, o Imperio Romano comezaría a conquista do que denominaron Galaequia, posteriormente convertida en provincia, procurando o seu dominio polas súas riquezas. No século V chegan a Galiza os suevos e forman o Reino de Galiza, do 411 ao 585, primeiro reino constituído na Europa. Na Idade Media, Galiza vai atopar o esplendor nun reino relevante, con monarcas propios e un importante rol exemplificado no Camiño de Santiago. O noso idioma orixínase no século IX, converténdose no idioma de uso normal até finais do século XV.
neste século, iníciase o proceso de doma e castración do Reino de Galiza. Os cargos na administración e na Igrexa serán ocupados pola nobreza e clero castelán. Galiza perde o voto en cortes e o idioma galego pasa a ser perseguido. A nobreza galega fica sometida aos reis católicos, sendo reprimida toda a que non recoñece o seu poder. Galiza entra nos séculos escuros, do século XVI a principios do século XIX, negándoselle a súa existencia política e cultural e padecendo as consecuencias da marxinación e do espolio económico. A inicios do século XIX reagroma a nosa personalidade colectiva coa derrota popular da invasión francesa, unha epopea na que renace unha institucionalidade propia pronto truncada polo centralismo. No discorrer do século prodúcense distintas insurreccións populares e levantamentos de afirmación patriótica e progresista, destacando o pronunciamento provincialista de 1846, reivindicador da personalidade política de Galiza. Manuel Murguía elabora unha extensa obra para xustificar o feito nacional galego e edita o primeiro tomo da súa Historia de Galicia en 1865. Rosalía de Castro publica en 1863 Cantares Gallegos, que dá paso ao rexurdimento. Actívase unha recuperación cultural, histórica e política e iníciase a denuncia da emigración a América e Castela. No século XX articularase un forte movemento agrario, acompañado de levantamentos labregos e populares, así como dun notável pulo da conflictividade obreira ao abeiro da onda revolucionaria que detona en 1917. No ano 1916 créanse as Irmandades da Fala, que en 1918 organizan a Asemblea Nacionalista de Lugo, no tránsito á fundación do Partido Galeguista en 1931. O nacionalismo galego participa xunto con o movemento obreiro na proclamación da efémera República Galega en xuño de 1931. En xuño de 1936 vótase favorabelmente en plebiscito o Estatuto de Autonomía. En xullo prodúcese o golpe militar fascista e arredor de 10.000 galegas e galegos serían asasinados, e dúcias de miles represaliados ou exiliados, iniciando a longa noite de pedra. A resistencia antifascista vai configurando organizacións políticas, sociais e sindicais propias desde os anos 60, un fenómeno que se intensifica a partir das insurreccións obreiras de 1972 en Ferrol e Vigo e que cristalizará nos anos finais do franquismo nun vizoso e combativo movemento nacionalista. Galiza é protagonista dunha historia que está cargada de continuas e significativas loitas populares, obreiras e labregas, como amosan as 14 folgas xerais dos últimos 30 anos, as movilizacións obreiras en contra da reconversión naval, a batalla contra a cota empresarial, as tractoradas, a loita das encrobas, de xove antinuclear, de baldaio, o movemento Nunca Máis, Queremos Galego, Só Sanidade Pública, os 8 de marzo e a loita polos dereitos das mulleres, a fraude das preferentes. Son loitas e movilizacións contra a agresión ao noso medio natural e o espolio dos nosos recursos e na defensa dos sectores produtivos. Loitas na defensa do noso idioma e cultura e a prol das liberdades democráticas e dos dereitos nacionais. Toda a nosa historia está atravesada pola loita permanente para que se nos recoñezan os nosos dereitos como nación e sermos libres como pobo. Galiza é unha nación que atesoura importantes recursos agrarios, gandeiros, pesqueiros, marisqueiros, forestais, enerxéticos e mineiros. A gandería e a agricultura continúan a ter un importante potencial e a ser un dos piares básicos da nosa economía. Somos a primeira potencia do Estado en produción de leite, co 55% das explotacións e 40% da produción. Somos os segundos produtores de carne bovina e primeira reserva e potencia forestal do Estado. Máis do 50% da madeira que se corta é galega. A longa tradición mariñeira converteu a Galiza nunha potencia mundial en pesca, marisqueo e acuicultura. Galiza é a primeira produtora de cultivos mariños da Unión Europea. Temos a primeira frota do Estado e unha das máis importantes da Europa. Exportamos o 40% da enerxía que producimos. Posuímos unha importante riqueza en rochas e minerais, producindo o 70% da lousa do mundo. Somos os primeiros produtores de granito no Estado e quintos do mundo cunha extracción do 75% do seixo do Estado español. Mais, toda a nosa riqueza e potencialidade produtiva non desembocou nun deseño dun tecido industrial e económico ao servizo dos nosos intereses.
A nosa histórica dependencia colonial e o sometemento aos intereses da oligarquía española e das grandes potencias da Unión Europea leva consigo a apropiación do noso excedente económico e que se nos furte un desenvolvemento autocentrado en beneficio das maiorías sociais de Galiza. Galiza é unha nación con vontade colectiva de existir e de ser libre. Esta vontade de combater a asimilación, crear conciencia e manter viva a vontade de existir fraguou a creación de organizacións propias en todos os ámbitos, como político, sindical, social, cultural, ecolóxico. A autoorganización do pobo galego é imprescindível para construir poder de decisión en Galiza, sen subordinacións nin dependencia de forzas e intereses alleos. Para evitar que outros decidan por nós, mas tamén para crear conciencia nacional e exercermos o dereito da autodeterminación. A negación dos dereitos colectivos dos povos leva implícita a limitación dos dereitos individuais das súas persoas. O exercermos a plena soberanía, o termos a plena capacidade política non só é un dereito colectivo inalienável, como nación que somos, senón que se torna imprescindível para impedir o espolio e dispoñer dos nosos recursos, paralizar as agresións e a contaminación ao noso medio, termos un sector financeiro público e propio, dispoñer duns servizos públicos de calidade e desenvolver tanto a nosa base productiva como planificarmos os sectores estratégicos da nosa economía. Só con plenas competencias políticas soberanas estarán ao servizo de todos os galegos e galegas a riqueza, o excedente que xeramos e as grandes potencialidades do país. Queremos responsabilizarnos do noso futuro como pobo. Para termos maior benestar social, rematar coa emigración, crear emprego digno e normalizar a nosa lingua e cultura. En definitiva, termos unha Galiza dona de sí para construir unha sociedade máis democrática, xusta, libre e igualitaria, relacionándonos de xeito solidario en pé de igualdade cos restantes povos do mundo.